Comezábamos este episodio adentrándonos na oferta de titulacións da UVigo, uns títulos que en moitos casos son a porta de entrada do alumnado na universidade que anos despois abandonarán para incorporarse ao mercado laboral. Coñecer a situación de empregabilidade dase dos titulados en estudos oficiais da UVigo entre os anos 1990 e 2024 e o obxectivo da macroenquisa que ten en marcha o Observatorio de Persoas Tituladas da Universidade de Vigo e a que están convidadas a participar preto de 118.000 persoas que saíron das súas aulas desde a segregación da USC no ano 1990. Trátase, como explica Víctor Manuel Martínez Cacharrón, analista de datos do Observatorio, da maior enquisa en canto a número de persoas enquisadas da súa historia. Trátase de obtermos unha serie de indicadores que permitan facer unha análise comparativa co contexto profesional, empresarial, social e territorial a nivel galego, español e europeo. Se atendermos o número de destinatarios, unhas 117.846 persoas, estaríamos perante a nosa maior enquisa. No entanto, pola duración do traballo de campo, a maior foi a do estudo sobre a situación profesional das persoas tituladas da Universidade de Vigo entre 1990 e 2015. O estudo busca analizar o perfil académico dos antigos estudantes, a súa situación laboral a 1 de xaneiro do ano 2025, as características do seu emprego, a valoración que fan do seu traballo, a satisfacción co itinerario académico realizado e co cumprimento das expectativas en relación co ensino superior, así como a súa valoración da inserción laboral. Pero cales son as expectativas de participación que teñen os seus impulsores? Desde que se lanza unha actividade como esta é unha incógnita participación esperada, porén contamos con suficiente experiencia neste tipo de enquisas. Dito isto, o noso obxectivo é conseguirmos unha mostra global que sexa representativa desas máis de 117.000 persoas e que sexa o máis precisa posible. Traballos destas características fan da Universidade de Vigo a única institución académica galega en contar, por exemplo, con datos sobre mobilidade xeográfica e emigración dos seus e das súas egresadas. Grazas a que o Consello Social ven apostando en analizar a empregabilidade dos antigos estudantes, a UVigo é a única universidade galega que conta con datos sobre a emigración e mobilidade xeográfica dos seus egresados. Isto foi destacado polo Foro Económico de Galicia que, para facer o seu estudo sobre a fuga de talento, constatou que éramos a única que contaba con esa información a partir dos traballos realizados polo Observatorio desde o ano 2015. A enquisa estará aberta mentres dure todo o traballo de campo estimado durante os meses de marzo e abril. Unha vez finalizada a macroenquisa que está a realizar o Observatorio de Persoas Tituladas, tenemos unha visión máis exacta da situación de empregabilidade de miles de estudantes que unha vez pasaron polas aulas da Universidade de Vigo e probablemente, nalgúns casos, decidisen apostar por emprender como saída laboral.